Cando vostedes me digan. Sí? Bueno, pois bo día, como sempre, gracias por asistir a esta rolda de prensa posterior a esa xunta de portavoces na que pechamos a orde do día dos dous plenos que imos celebrar a vindeira semana. A primeira sesión plenaria será para o debate de totalidade do proxecto de lei de orzamentos da Comunidade Galega para o vindeiro 2026, así como do proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas que acompaña a este orzamento. Un paso máis na tramitación das contas galegas para o vindeiro ano, co obxectivo de que estean plenamente operativas para o partir do 1 de xaneiro de 2026. E isto é unha mostra máis da normalidade e estabilidade política da que gozamos en Galicia, que contrasta de maneira moi evidente co barullo de debilidade do goberno central do señor Sánchez, incapaz de sacar adiante os orzamentos nos últimos 3 anos, e que pode pasar a historia por ser o primeiro presidente do goberno incapaz de aprobar unhas súas contas ao longo de toda unha legislatura. E a verdade é que, pensando ben, dubidamos o que sexa peor, se a opción de que Pedro Sánchez ceda a toda a chantaxe do independentismo catalán ou que continúe con os orzamentos prorrogados na pasada legislatura que están privando a España de afrontar novos proxectos estratégicos e que incluso van supoñer que se perdan milleiros de millóns de euros europeos por falta de orzamento estatal. Esta sesión plenaria, centrada no debate de totalidade dos orzamentos da Xunta para o vindeiro ano, pois terá lugar ao longo do luns, dando plazo xa a un pleno ordinario que celebraremos martes e mércores. Ese pleno dará comenzo coa comparecencia da Conselleira de Política Social a petición propia para informar sobre o avance na igualdade na loita contra a violencia de xénero en Galicia. En ese pleno, o Grupo Popular vai defender as seguintes cuestións. En primeiro lugar, dentro do apartado das proposicións non de lei, o Grupo Popular amosará a súa preocupación polas consecuencias que estánse a derivar da vaga de lumes que sufrimos este verán, sobre todo na provincia de Ourense, e a falta de dilixencia por parte das confederacións hidrográficas do Miño Xile do Douro a hora de adoptar medidas que eviten as escorrentías que afectan gravemente aos nosos ríos e traídas de augas dos veciños. Fronte á intensa movilización de recursos e dotación do persoal necesario que fixo a Xunta de Galicia nas áreas da súa competencia, como son as da demarcación hidrográfica de Galicia Costa, para a instalación de barreiras de anticontaminación, da limpeza de marxes e canles ou a restauración vegetal das beiras dos ríos nas zonas da súa competencia, pois atopámonos cunha deixación e lentitude por parte das demarcacións hidrográficas dependentes do Goberno Central nas súas demarcacións para evitar que as cinzas e os materiais contaminantes derivados dos incendios chegaran aos ríos e ás traídas de auga. E por este motivo, desde o Grupo Popular solicitaremos no pleno que as confederacións hidrográficas do Miño Xile e do Douro pois adopten, con carácter inmediato e no territorio que é da súa competencia, medidas urxentes de protección fluvial coa instalación de barreiras anticontaminación e a coordinación de actuacións nestas zonas. E, en concreto, pedimos que poñan en marcha un plan de choque a semellanza do que fixo a Xunta nas zonas da súa competencia, dotado de orzamento específico e que inclúa a limpeza e retirada de materiais das marxes e canles dos ríos, a restauración vegetal das beiras, accións de control da erosión do solo, medidas preventivas ante choias torrenciais e a supervisión directa de infraestructuras hidráulicas que poidan verse comprometidas polos arrastres. E todo isto aderezado cun exhaustivo control e vixilancia da calidade da auga, ampliando a rede de puntos de seguimento en ríos e regatos afectados polos lumes e garantindo a publicación transparente dos datos recollidos en tempo real. A segunda das proposicións non de lei que defenderemos no pleno está relacionada coa celebración o vindeiro 25 de novembro do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Unha conmemoración que ten lugar, lamentablemente, nun momento no que as agresións sexuais e as violacións non paran de aumentar no conxunto de España, do mesmo xeito que siguen aumentando tamén o número de mulleres
víctimas de trata. Seguen producíndose asesinatos de mulleres a man das súas parellas ou exparellas, mesmo no caso de mulleres que xa estaban dentro do sistema Biogen. E todo isto acompañado dos erros producidos no sistema de control de pulseiras antimaltrato, que supuxo unha desprotección intolerable para as víctimas e dun continuo goteo de sentencias con rebaixas de condenas a agresores sexuais e pederastas, consecuencia da aprobación da lei do solo si e si e do goberno socialista do señor Sánchez. E diante desta situación, dende o Grupo Popular, queremos que tanto a Xunta como o Goberno Central dean un novo paso adiante na protección das mulleres. En concreto, no caso do Goberno galego, pedimos que promova os recursos, os servicios e as prestacións existentes á disposición das mulleres vítimas de violencia de xénero para que logren unha plena independencia dos seus agresores, dispoñan da atención psicolóxica necesaria e da asistencia xurídica que precisen. Pedimos que poñan en marcha o plan integral de actuación para a renovación e impulso dos centros de información á muller, de xeito que se impulse a súa actividade e se optimicen os seus recursos. Que se fomente a ampliación da rede galega de entidades locais contra a violencia de xénero e que impulse as mesas locais de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero. Pero tamén poñemos deberes ao Goberno Central, co obxectivo de que fortaleza o sistema Biogen 2 garantindo a súa eficacia real logo dos defectos detectados recentemente no seu funcionamento, que asuma as responsabilidades ante o gravísimo fallo das pulseiras antimaltrato, que garanta a protección das víctimas de violencia de xénero cuns dispositivos telemáticos seguros, fiables e que sexan realmente útiles e que poña en marcha todas as medidas que aínda están pendentes de cumprimento do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. E, por último, desde o Grupo Popular tamén demandamos que o Parlamento galego reprobe calquera manifestación que vulnere o principio de igualdade de trato entre mulleres e homes ou que denigre a dignidade das mulleres. En este punto poñemos especial énfase nos ataques sufridos por persoas que exercen responsabilidades políticas, por mulleres que exercen responsabilidades políticas, como foi o caso da conselleira de Política Social denigrada nun panfleto da CIGA ou da secretaria xeral do Partido Popular de Galicia que recibe unhas mensaxes totalmente indecentes por parte do número 4 nas listas do BNG nas pasadas eleccións europeas. E xa para rematar, antes de poñerme a vosa disposición para atender calquera cuestión que consideredes oportuna, o Grupo Popular ten previsto formular tamén ao Goberno galego na sesión da vindeira semana 3 preguntas. A primeira delas ten que ver coa negociación establecida pola Xunta e as 3 universidades públicas galegas respecto do grao de Medicina. E, en concreto, queremos saber como prevé o Goberno galego impulsar e consolidar ese preacordo alcanzado coas universidades de Santiago, da Coruña e de Vigo sobre a descentralización dos estudos de Medicina. En segundo lugar, imos preguntar ao Goberno galego sobre o cambio de posición do Partido Socialista respecto da transferencia a Galicia da titularidade da AP9, logo de que registraron no Congreso enmendas á proposición de lei remitida por este Parlamento galego, co apoio unánime de todos os grupos, nas que só apoia a transferencia a Galicia da administración e explotación desta autoestrada, incluindo que a Xunta participe nos custos que supoñan a rebaixa das peaxes ou a gratuidade do uso desta autoestrada. Por certo, rebaixas das peaxes que cada día que pasa descubrimos que son un novo conto dos socialistas, tanto galegos como españois. Aquí sí que non podo facer distincións. Hoxe mesmo coñecemos que o 2026 estrearase cunha nova subida das peaxes da AP9 de máis do 4%, o que suporá que o treito entre Tui e Ferrol para os turismos supera os 28 euros, ou que Vigo a Coruña supoña máis de 21 euros para os usuarios. En terceiro lugar, o Grupo Popular pedirá a valoración do Goberno galego sobre o intento de adoutrinamento a nenas e nenos en idades escolar que promoven organizacións da contorna do nacionalismo galego coa remisión de material didáctico aos centros de ensino con posturas políticas e claramente partidistas.
Estamos a falar dunha nova volta de rosca do BNG e do seu sindicato de cabeceira, a CIGA, atendendo ás ordes e a estrategia fixada polos corneis da UPG para, abro comillas, impulsar a movilización social e o avance do nacionalismo. Centrándose agora no envío de material didáctico aos centros de ensino, incitando a conflictividade social entre os nenos e nenas en idade escolar. Os nacionalistas e independentistas galegos, encabezados pola UPG e secundados fielmente por BNG e CIGA, están literalmente botados ao monte. E non lle chega a montar todo tipo de algaradas, traer a Galicia o máis científico daquela pouco edificante cale Borroca, senón que agora queren adoutrinar a nenos e nenas en idade escolar para garantir a incorporación á súa ideoloxía. Iso sí, a algaradas e folgas que o sindicato se encarga de pagar aos afiliados que a secunden con cartos, entre outros que reciben da Administración para outros fins máis productivos, por certo, dirixidos á formación e capacitación dos traballadores. Eu creo que os galegos están a coñecer a verdadeira realidade do nacionalismo, do independentismo galego, máis preocupado por organizar trifulcas e algaradas na rúa de toda Galicia que en velar pola educación que reciben os estudantes galegos ou polos dereitos dos traballadores e traballadoras galegas. Non son bulos. Son comportamentos inaceptables do sindicato nacionalista ante os que a señora Pontón cala. E creo que as galegas e os galegos temos dereito a saber se as apoia ou as condena. A ver se nos vindeiros días ou incluso na sesión plenaria temos sorte e pode contestar a unha cuestión que se fai toda Galicia e que se nega a contestar de maneira recurrente. E pola miña parte, máis nada, quedo a vosa disposición por se queredes formular algunha cuestión. Sí, o tema sanitario vai ocupar parte do próximo pleno por parte da oposición. A mí me gustaría saber un pouco que os miembros deste grupo mayoritario da Cámara último informe Bueno, o informe da valedora, evidentemente, non coñezo en detalle todavía, pero, bueno, se centra sempre nas queixas que lle fan chegar pois os usuarios, son absolutamente lexítimas e para nós non é outra cousa que un instrumento para seguir mellorando, porque hai que ser receptivo a esas queixas. Todos sabemos que a sanidade no conxunto de España ten problemas que son comuns a todas as comunidades, que teñen que ver co déficit de profesionais en determinadas especialidades, e normalmente, nomeadamente na atención primaria, e na pediatría, e a partir de aquí o que estamos facendo é traballar. Cando temos resultados que se nos ofrecen por parte de órganos superiores, neste caso do Goberno de España, sobre os datos comparados con outras comunidades, observamos que esta crise sanitaria en Galicia se supera con moita mellor nota que en outras comunidades. E iso non é froito da casualidade, é froito dun traballo serio e dun análise rigurosa que leva a tomar decisións dende fai moitos anos. E, polo tanto, nós o que chamamos é a todo mundo a participar desa análise rigurosa e a facer aportacións en positivo que melloran a unha das sanidades que xa, o digo recurrentemente, ou vou volver a decir hoxe, é das mellores do mundo, sen ninguna dúbida, pero no que non é allea aos mesmos problemas que sufren outras comunidades. A partir de aí, o que non podemos aceptar é a constante manipulación de datos e realidades que se fan dende outras organizacións políticas que pretenden trasladar unha realidade que creo que non se corresponde co que está vivindo Galicia. Eu volvo a repetir, temos un magnífico sistema sanitario. Como todos os sistemas sanitarios, ten problemas puntuais que precisan da atención e se lle está dando a mellor atención posible nas circunstancias actuais. Iso sí, nos gustaría que nese esforzo que está facendo o Goberno galego por mellorar a nosa sanidade participaran outras administracións, porque eu recordo que, por exemplo, no ano 2018, no último trimestre de goberno de Mariano Rajoy, alcanzamos un pacto, un acordo, todas as comunidades e o Goberno central para paliar algunha das dificultades das eivas que sufren todas esas comunidades. Ese pacto, pois, non sabemos por qué, por arte de maxia, 2 meses despois, coa sustitución do goberno, desapareceu, permanece guardado nun caixón do Ministerio de Sanidade e parece que ningún dos, xa me perdo,
creo que foron 5 ministros de Sanidade que hubo desde entón, foi capaz de rescatalo e dar cumplimento a un acordo sobre puntos nos que coincidíamos absolutamente todos. Pero parece ser que os interesa máis a polémica que as solucións. Nós imos seguir estando nas solucións. Alguna cuestión máis? No? Pois moitísimas gracias. Vémonos o venres, creo. No.